Ola, boas. Vamos a aprender neste pequeno vídeo tutorial como convertir unha presentación que temos de PowerPoint nun vídeo. Neste caso, temos unha presentación PowerPoint que ten audio. Vamos a escoitalo un momentiño. Abro, e se eu clico aquí, vemos que ten audio. Se eu vou pasando, pasarei a seguinte página, poderei escoitar o audio. Paso a seguinte e o mesmo. Bueno, entón, como podería facer para convertir isto nun vídeo? Ademais do programa que é de uso profesional, que é o que estou empregando agora para facer este vídeo tutorial. Bueno, pois teríamos unha solución online que está moi ben, que chamase Screen Toaster. www.screentoaster.com. Como faríamos? Pois faríamos o seguinte. Deixadme primeiro sair un momentiño deste modo presentación. Ben, pois como comentábamos, estábamos na página de Screen Toaster. Teríamos que registrarnos, simplemente, é moi doado, un par de pasos xa estamos registrados, e teríamos que darlle a Start Recording. Clicamos, se nos instala nun momentiño un pequeno plugin para que dese xeito poida gravar tanto audio como vídeo do que está sucedendo na nosa pantalla. Incluso ten unha solución para capturar as imaxes que está recibindo a nosa webcam, e dese xeito pois poder integrar a información que aparece na nosa pantalla, todo o vídeo, tanto como a webcam. Neste caso vemos aquí, nos pregunta que é o que queremos facer, si gravar toda a pantalla full desktop ou unha sección rectangular. Vamos a decir que capture toda a pantalla. Vamos a decir que capture audio e nos dá a posibilidade de capturar o micrófono del auricular ou sin audio. E por último nos pregunta si queremos que capture a webcam. Neste caso pues veríamos aquí agora. Hola. Vamos a decirle que no. Vale. Ha sido dado. Doy a grabar. Bueno, pues estaríamos grabando. O que teríamos que facer sería irnos a nosa presentación PowerPoint, abrila, e agora mesmo esta solución online, repito, temos aquí, Screen Toaster, está grabando todo o que facemos no noso ordenador. Todos nos iríamos pasando a presentación, escoitaríamos o que está en... Podría explicar o que se quixera ou non, simplemente ir pasando as diapositivas. Bueno, non vou a poñer aquí todo, pero unha vez que rematásemos, saímos da presentación e Screen Toaster damos ya stop. Teríamos a posibilidade de darlle a pausa un momentinho. Damos ya stop, daríamos ya pausa e reanudar cando quixéramos. Neste caso vamos a parar xa este proceso. Bueno, pois aquí o temos. Se damos a play, aquí temos o que nos estivemos grabando. Si quixéramos comezar un novo vídeo, pois daríamos aquí. E logo ten unha serie de posibilidades, que é pois gravar nada máis co audio, cambiar a previsualización,
nos permite subir este vídeo ao almacenamento que ten o propio Screen Toaster, subilo a YouTube con noso password e usuario, ou gravar este vídeo como arquivo MOV ou como arquivo SWF, como arquivo Flash. Vamos a decirle que suba a Screen Toaster, damos un título, convertir PowerPoint a vídeo. Digamos unha descripción, tutorial. Daríamos unhas palabras clave, as que quixéramos, escolleríamos o tipo de categoría, neste caso sería e-learning, subcategoría pues educación, science mismo, linguaxe non hai galego, pero vamos a poñer o castelán, Spanish, claro. Está. Y decir en última instancia si queremos que sea privado, solamente accesible a través da URL que acabamos de que obtendremos, ou público para todo o mundo. Voulle poñer público. Subimos, teríamos que estar registrados. Xa teño eu un usuario que é Xacobo, profe de ciencias, e poría o meu password. Bueno, alá vamos. Bueno, rematou xa. Por tanto, teríamos na nosa páxina pois o que nos estivemos facendo. Se escoitaría o audio e en todo momento veríamos que foi o que estivemos facendo. Aquí temos a nosa presentación, aí no momento no que dimoslle a... Por tanto, isto teríamos que facelo pues, de unha maneira un poquinho máis organizada, non? Pero bueno, que saibades que existe esta posibilidad, que funciona a perfección e xa está. Outra posibilidade que tamén nos dá sería pues, descargar este vídeo a noso ordenador, como os comentara. Bueno, pues espero que fora de axuda e un saúdo.